porque esta peli é máis de humor tenro, de ternura casi, que non de comedia disparatada. É un conto, a estrutura de conto, de caramelo, toda a familia pode ir ao cine a vela e eso está super ben. Digamos que los dos Krevinsky y todo su universo, el que hemos creado, resalta más al estar en ese escenario bélico Segunda Guerra Mundial, non? Vai, xe. Onde vai? Cando desaparece a vaca, hai unha búsqueda desesperada desa vaca e os Krevinsky, que son os protagonistas da peli, acaban encontrando o que menos esperan. Está rodada 90% en exteriores naturales, escenarios naturales galegos, que os encontramos vírxenes, non hai moitos, pero ainda buscamos ben. Si hemos hecho unha pequena cooperativa artística, podríamos llamarle, un presupuesto moi bajo para unha película destas características, piensa que es época, es vestuario, son decorados. E acuñamos a nova denominación de orixen de ternura galega, que unido de Vaca Movie vai collendo xa unha especie de género propio. Espero que vos guste moita a película e vamos a facer o noso saludo Krevinsky despois do saludo de Quico Otero. No, vinde a ver a película, nada máis. Vai vos sacar da realidade unha hora e 20, eu creo que dunha boa maneira. Ei!